Comezamos o programa situándonos en primeiro lugar neste conflicto no Grove, nesa cofraría na que de seguido estaremos aí en directo. Un conflicto que xa saben ten como protagonista a esta patroa contra que se alza esa semella maioría de membros que queren que dimita mentres ela se nega a sair do seu cargo. O novo ano chegou ao Grove cunha guerra entre as mariscadoras a pé e a patroa maior da súa confraría. Dende hai unha semana, as traballadoras deste sector veñen exixindo a dimisión de María del Carmen Besada pola súa xestión. O conflito estourou o xoves. Máis dun cento de mariscadoras concentráronse fronte ao edificio da confraría. Entre pancartas e consignas, as manifestantes reclamaban a dimisión da patroa maior. As mariscadoras sinalábana por impedirlles traballar con tranquilidade e poñer trabas ás peticións e iniciativas das súas representantes na confraría. Segundo as súas acusacións, o ambiente é insostible, con desprezos e insultos aos empregados do punto de control da confraría ata o punto de barallar dimitir dos seus postos. Por outra banda, criticaban que se lles negase un cese da actividade pola falta de marisco, un cese que si se concedeu aos mariscadores a flote. O sábado as protestas trasladáronse ata a praia de Lordelo. As mariscadoras pararon as labores de sementeira e quedaron de brazos cruzados como mostra de desconformidade coa xestión da patroa. Dende a confraría gardaban silencio. Con todo, extraoficialmente responderon que só se dedicaban a cumprir a lei e que moitas peticións das mariscadoras a pé non cumpren cos regulamentos de cotas e topes. A corda está máis tensa que nunca tras unha campaña de Nadal que non foi boa e a reiteración por parte da patroa maior de non dimitir. Eses berros, como lles contábamos, tiñan lugar mentres ela daba unha rolda de prensa nese mesmo instante onde salientaba esa idea que ela non pensa dimitir. A mí e a maioría da Xunta Xeral gustaríanos saber cales son as ameazas, presións, coaccións e acoso que dicen que están a recibir os encargados do control do marisqueo a pé. Gustaríanos que, en lugar de difamar e divulgar bulos, teñen a integralidade de dar a cara e especificar a que se refiren, posto que no rexistro de entrada desta cofradía de pescadores non hai ni unha sola denuncia cara a miña persoa. Bueno, pois elas a escoitan, fala alto claro, ela di que non hai ningunha denuncia, que todos son bulos, que todo é desinformación. 11:42 da mañá están vendo imaxe en directo dese grupo Fátima de traballadoras desa confraría que opinan todo o contrario, non? Un grupo representativo, compañera, porque son moitas máis, din elas, e eles tamén, os que están, pois eso, a favor desa dimisión da patroa. Dicía ela onte, imos xa coas primeiras reaccións das mariscadoras, foi apenas fai unhas horas, Rosi. Esa rolda de prensa que deu ela non quere dimitir e, ademais, pregunta en que ela está desinformando e que está faltando respeto. Cales foron as vosas impresións? Bo día, ante todo, decir que bueno, ela está faltando respeto cando directamente se permite o luxo de chamarnos ignorantes e vagos a nós como socios. A xente do control nos deixa traballar, ponlle trabas no seu traballo diario, todo canto fan eles está mal feito, según ela. Entonces todas estas cousas están fomentando que crispación porque non podemos traballar, ademais de todo este malestar, pois tamén queremos pedir unha auditoría. Pero isto xa ven de lonxe porque entendo que ela leva desde 2022, leva toda a candidatura ao mandato así, con esta tónica. Exactamente, ela en todo momento di que ela é a patrona e que ela é a que manda. Entonces quere facer valer ese tema, cousa que non lle corresponde. Aquí hai unha presidenta de mariscadoras que é a que ten que levar a voz cantante e ela pois non a deixa. Íbamos pregúntoche a ti, Reme, preguntoche a ti, ela
que pedides? A súa dimisión, por qué? Como podes facer para que dimita? Tendrá que dimitir ela, porque ten o apoio do resto do sector. Pero nos, a ver, se ela non sigue ou se ela non apoia como ten que apoiar aos mariscadores de a pé, porque realmente nós non sentimos o apoio dela para nada, dende o principio. Dende o principio xa houve malestar xeral nas reunións, non nos deixaba preguntar cousas, cando tiñamos dudas, tiñamos moito, dicía que a reunión non era para eso, falaba con malas formas, moi alto, sempre gritando, quitábanos a palabra moitas veces. Pero ela deféndese que ela tamén é mariscadora, ela tamén sufre como a vos, non? Hombre, algo menos, porque ela As súas palabras, que falamos con ela. Bueno, sí, pois non se nota nada que sufre como nós. Se sufre como nós, debía estar aquí presente, digo eu, ou polo menos debería facer unha reunión para aclarar todos os puntos, todas as dúdas, todo o que nos estamos dicindo, que teña unha reunión con nós, que se xunte, faremos as preguntas que temos que facer e que a responda con a calma debida. Entonces, ao mellor podemos chegar a un acordo. A ver, se ela non quere dimitir, que non dimita, pero que nos deixe traballar a nós en paz. A nós é do punto de control, porque os do punto de control estaban hasta o punto de dimitir. E nós, eso non podemos soportalo, porque nós estamos moi a favor delas, están facendo un traballo nas playas que hasta ahora ninguén o fixo, fan cousas que antes facíamos nós, e agora están facendo elas solas, para nós poder ou descansar ou estar traballando no mar. Entonces, bueno, pois o que terá que facer é ou dimitir, ou polo menos que se comporte como unha persona ou como unha patrona, como se ten que comportar, que nos defenda como está defendendo a outra xente. Ela di que non é a responsable directa das mariscadoras a pé. No, responsable non, pero entonces que non se meta, se non é responsable, nin te metas tampouco. É que xa está. Non hai máis. Estabas pedindo, Reme, unha reunión con ela, temos unha última hora e é que falamos con ela xusto hai uns minutiños e sí que está disposta a falar con nós. Imos preguntarlles tamén con vos, pero en todo caso, nuns minutiños, compañeiros, falaremos en directo e en exclusiva aquí no Termómetro coa patroa daqui do Grove. Pero como, Fátima, se che entendín ben, vas agora a intentar falar coa patroa e a patroa estará disposta a enfrentarse cara a cara con elas? Imos preguntarlle a ver se accede ou non a reunirse con elas como piden as mariscadoras. En todo caso, sí que falará con nós en directo e plantexaremos a ver se é posible esa reunión con elas e a ver que opina de toda esta polémica. Bueno, pois un careo en directo, están os ánimos bastante tensos. Cando estés con ela, pois xa nos pides paso, compañeira. Bueno, pois deixamos a Fátima aí na procura da patroa. Bueno, pois vaya a conflicto laboral nunha confraría, Carla, tan importante, non? Como a do Grove. Sí, pero, a ver, é difícil pronunciarse por, menos aínda tomar partido por un bando por outro, porque non coñecemos, evidentemente, nin temos constancia deses feitos, non? A ver, isto está suxeito á legislación da Xunta de Galicia, non? Existe unha lei dende 2014, creo, que é a lei que regula as cofradías, non? E, polo tanto, todo está escrito. Claro, a ver, os feitos é que ela foi escollida por maioría en setembro de 2022, supónse que lle queda... Ten un mandato de 4 anos. Quedalle un ano no posto. Claro, ten un mandato de 4 anos, ademais, ela non foi escollida unha xunta xeral. Ela, entendo que ten o apoio de parte desa, ou de non, sino da totalidade de parte da xunta. Claro, ela ahora o que di Pepo, bueno, o que di a outra parte, é que ahora mesmo que se na confraría, pois hai 200 mariscadores, pois que son unha dúcia está a favor. Pois, se é así, non é moito, a verdade, pero o que dicía Carla, os conflitos deste calibre hai que coñecelos, hai que ter toda a información, hai que demostrar as cousas, porque moitas veces as palabras levas ao vento, tanto para un lado como para outro. Pode haber momentos, por exemplo, como a campaña de Nadal, que se nos dicía agora que foi mala, tirando a mala, que xenera unha tensión, que se busquen ao mellor chivos expiatorios ou culpables que non teñen por que ser, ou ao mellor sí. Entón, se non se ten toda a información, desde logo tomar parte é moi complicado, pero sí que creo que ten que haber uns mecanismos internos previos a que isto salga á luz. Claro, porque o fío desto que di Pepo, Xosé Antón, isto pode xerar incluso para ela unha situación de indefensión.
Sí, a ver, todas as cofradías ou todas as institucións deste tipo, o que decía Carla, votanse porque ela non é a patrona maior solo das mariscadoras, de toda a cofradía. Entonces hai sectores... Manexa un presuposto moi alto, importante. porque hai sectores diversos, moi diversos. Esos sectores son os que votan. Entonces hai unha xunta xeral, e esa xunta xeral elixe. A ela elixérona de 24 votos, pois 16 foron para ela, non? Entonces, todo isto ten mecanismos de regulación, incluso para facerlle unha botala, pero, o que pasa que ela unha recollida de firmas, que o que dicían, por exemplo, a recollida de firmas non vale para nada. A recollida de firmas é unha forma de presión. Non, unha recollida de firmas é simplemente recoller firmas e, evidentemente, que se hai moitísimas firmas e o sector, o que eu entendo que o sector non está en contra dela, está en contra dela unha parte minoritaria do sector. As mariscadoras de son as que María, a que lle reprochaban agora, que dicían, non, é que ela non está aquí con nós. Que lle dan como uns dereitos aos da flota e os de pé, non? Hai aí como unha especie de celos. Eu creo que teñen que xuntarse e dialogar moito e van chegar a un acordo. Eu creo que antes de que terminemos o programa nos hoxe, bueno, a ver se vai haber un acordo. A ver se vemos, María, ese careo, querido Xosé Antón, en directo. Unha cousa importante. Eso sería maravilloso, vamos. A ver. Que o termómetro tuvera capacidade de poñelos de acordo, non? Pero eu de feito, perdona, Xosé Antón, estánme dicindo aquí polo auricular que Fátima nestes momentos está entrando nos despachos da confraría. A ver como remata isto. Non, digo eu que é moi importante, por exemplo, no que se está dicindo de que si os insultan, ¿no? Bueno, eso é outra cousa, é outro mecanismo, é dicir, nadie ten que estar obrigado a que unha xefa, neste caso, ou unha patrona, insulta a ninguén, pero é un mecanismo totalmente diferente, é dicir, aí pois tens que ir a un tribunal penal ou un tribunal social, non? O do móvil e todo esa cosa laboral. 11:50 minutos da mañá, para entendelo, porque a xente do mar seguro que o ten claro, pero para entendelo todos na casa, Bernardo, unha patroa maior dunha cofraría, como o caso desta muller, cales son as súas funcións? Por que ten tanto poder? Pois mira, Rocío, en Galicia temos 63 confrarías de pescadores, certo? Pois esta figura do seu máximo representante é elixida cada 4 anos por unha xunta xeral que está composta polo mesmo número de armadores e de mariñeiros. Pero imos co primeiro. Cales son os requisitos para ser patrón ou patroa maior? Ten que levar como mínimo 2 anos, sendo socio ou socia desa confraría, ter un título habilitante de pescador e estar enrolado nunha embarcación ou dedicarse ao marisqueo, ser mariscador ou mariscadora. Entre as súas funcións, como preguntaba Rocío, dun patrón ou patroa maior, atopamos a de dirixir e xestionar, convocar, presidir, suspender ou levantar as reunións, ordenar os pagamentos previstos, contratar a realización de auditorías e, en definitiva, velar polo cumprimento da legalidade, vale? É o patrón ou patroa maior a que convoca a esta xunta xeral, pero, ollo, se o 75% dos membros desta xunta xeral queren que se celebre e hai unha moción de censura, si podería haber unhas eleccións anticipadas. E tamén esta xunta xeral a que elixe o Cabildo. O Cabildo está formado por 5 empresarios e 5 traballadores, é dicir, patronal e sindicatos teñen o mesmo poder nunha confraría de pescadores. E ollo con este detalle, o patrón ou patroa maior pode decidir sobre o 10% do orzamento total. Para entendérmonos, no caso do Grove, se o orzamento é de case 900.000 euros, a patroa maior pode decidir en que se invisten case 90.000 deses 900.000 euros. O lóxico é que a decisión pase polo Cabildo e sexa ratificada pola Xunta Xeral. En definitiva, en que pode rematar toda esta tensión, toda esta falta de entendemento? Pois está claro, nunha situación de ingobernabilidade, porque se non hai apoios, as decisións, as iniciativas non poden sair adiante e nunca, mellor dito, o barco pode ir a deriva. Pois sen dúbida. Bernardo, 11:53 minutos da mañá. Fátima, estás no despacho coa patroa maior. Non sei se no despacho ten teles, escoitou o que dicían ou estando tan pretiño escoitou o que dicían as súas compañeiras, como están os ánimos, que che conta a outra parte, Fátima. Pois sí, aquí estamos, compañía, estamos con Mari Carmen Besada,
Preguntábanos, Rocío, presentadora, se ti estabas escoitando as declaracións que fixeron nada? Non. Non quero escoitar nada. A mí preguntadme o que me teñades que preguntar, porque a verdade ten un camiño e estou aquí dispuesta a contestar todo o que me queirades preguntar. Pero bueno, que si elas din, que xa os coitaches moitas veces e xa cho dixeron elas tamén, hai faltas de respeto durante as asambleas, trabas o seu traballo, que contestas a iso? Bueno, pois teño que contestar que as faltas de respeto que dicen que eu dixo, pois vamos a facer un requerimento a esa xente que traijan todas as queixas que haixa, as faltas de respeto que teña, e en base a eso traballaremos a ver se é verdade ou se é mentira. Despois, as trabas a súa actividade diaria. As trabas da súa actividade, eu trabas non lle poño ninguna. Eu non levo marisqueo. Eu fago as miñas funcións de patrona aquí na cofradía de patrona. Aquí temos uns representantes de marisqueo a pé, que son os que levan o traballo de marisqueo a pé. Eu non lle dou órdenes directas, eu sou mariscadora tamén como elas. O meu traballo como traballadora consiste en ir á playa, pañar o marisco como a todo o mundo, vir á lonja, pesar, vender e ir para a miña casa. Aí acaba o meu traballo como mariscadora. Despois as outras funcións son de patrona aquí, donde estamos gobernados por Xunta Xeral. E somos todos, somos un equipo, como vístedes, somos 25 comigo neste caso. E as cuestións todas que sean da cofradía, todas se levan á Asamblea Xeral, donde todos temos un voto. Eu teño un voto como todo o mundo. Solamente tendría 2 en caso de empate. É o que estamos falando. O marisqueo leva todo, elas, todo, desde o principio hasta o final. Elas son as encargadas de puñar cupos, elas son encargadas de pedir días, elas son encargadas de pedir resiembras, elas son os encargados de todo. E por que pensas, Mari Carmen, que casi 200 mariscadoras e mariscadores a pé están con ese malestar? Porque hai unha campaña de bulos e mentiras. A ver, vos se lle preguntades que é o que pasou, que é o que pasa, cales son eses acosos, cales son... Nadie vos contesta, nadie. Alguén vos dixo realmente pasou isto ou isto. Todo é unha campaña de deixamos cair. Pero realmente alguén vos puxo nombre e apellido das cousas que se fan que se di? Elas plantexábame, hai uns minutiños que están aí afora, estamos las vendo a través da ventana, reunirse contigo en persoa. Ti accedes a... Sí. Ti accedes, por exemplo, agora se queremos ir contigo? Pero eu prefiero que veña de unha en unha, porque o que non vou a consentir este acoso, porque para min agora mesmo xa é un acoso que está facendo esta xente contra mí. O que non vou a consentir é que veñan todas xuntas e me acosen entre todas, porque xa vedes, todos son gritos sobre mí. Agora que queren vir de unha en unha, de dúas en dúas, de tres en tres, non teño problema. Queres que collamos a unha agora e podemos facelo, compañeros? Non sei se podemos coller agora unha e traela aquí contigo, polo menos para ter unha mínima conversación, unha mínima conversa. Bueno, pois que veña. Sí, pois imos por ela, acompañadesme a min, acompañademe por aquí, que vou coller a Rosy, que estivemos falando con ela, facémolo agora en directo, imos rápido, porque, bueno, hai aquí unhas portas, Marcos ven comigo detrás tamén, vide por aquí, compañeros, estamos na confraría de pescadores. Imos buscalas, vale? Estamos vendo como Fátima, bueno, pois marcha por unha destas mulleres. A ver, honestamente tiña todo o sentido do mundo que dicía unha a unha, non? Porque claro, porque a ver, cos berros que están tan moi agresivas, ahora están moi agresivas, teñen que baixar un pouquiño o tono, teñen que vir para dialogar, e ela, hombre, está poñendo da súa parte, polo menos ela está dá cara, exactamente. Como son, ela dá cara. Dá cara. Bueno, hasta 3, Hasta tres. Bueno, Fátima, ela insiste en que traen as queixas por escrito, que ela non lles dá ordes directas. A ver, pareceme que si falan, pareceme máis unha falta de comunicación ou algo que hai aí que... Fátima, adiante cando queiras, compañeira. Xa podemos, claro. Podemos, compañeiros. Bueno, temos aquí a Rosy, ven tamén acompañada, pero bueno, en principio, Mari Carmen pedíanos unha de vos, porque para non ser, bueno, unha multitude, non? Entón, non sei se esta mini reunión, que lle podes dicir a Mari Carmen que lle pedides e que ela poida contestarvos en persoa? A ver, nos pedimos directamente que, por favor, deixe traballar o punto de control sin malas palabras. Ti sabes que ás veces nas reunións ternos chamadas incluso vagos a nós e ignorantes. Na última que eu presenciei, creo que te pasaches bastante con nós e con eles tamén. Eso é algo diario, Mari. Non o podes negar.
É evidente que ti non vas a decir o contrario, pero... A ver que che conteste a isto, entón. Bueno, a mí que me dixa, decídeme quen presenció de vos que eu lle dixera algo aos membros de punto de control. Nas propias reunións, tes yo dito. Agora nas reunións. Nas propias reunións do sector do marisqueo, estando nós presentes como socios, tes lle dito cousas ali. A ver, ti podes agora negar, eu non che digo que non te defendas, que tes todo o dereito do mundo, como nós temos dereito a protestar e a poñer en manifiesto que estamos molestas coa túa actitud. Creo que temos todo o dereito tamén. Aquí todo o mundo teñen dereitos, desde o primeiro hasta o último. Eu podo comprender que vos teñades unha maneira de pensar, eu teño outra. Pero agora eu quero que dijades as cousas que estades dicindo que eu fajo. Porque vos las vou a requerir. Todas, e quero que as poñades, e que as dijades. Eso é o que tendes que facer. Eso é o que tendes que facer. Vir á cofradía e facer requerimientos e poñer as queixas por escrito. E despois daí empezaremos todos a traballar. Entonces o que queres, entonces o que pretendes, ti ahora vasnos a requerir a nós, o que queres agora é instarnos a unha pelea administrativa. É o que estou vendo ahora mismo. Hai outro punto. Nós estamos pedíndoche a dimisión porque non te estás portando como unha patrona que defende o seu marisqueo e eres mariscadora, pois demóstrao. Eso é o único que che pedimos. Despois fai o que queiras. Mira, vou aproveitar esta breve pausa. Imos seguir, aquí falando con vos, e vou estar aquí tamén presente a nosa compañeira. Imos seguir a ver se podemos chegar a algún acordo. Eu sigo aquí, compañeros, en calquera momento podedes volver a reconectarme, pero a ver en que queda esta conversa entre mariscadoras e patroa, compañeros. Pois estaba, bueno, certo quedou máis interesante. Entendo, Santón, que ti estás moi acostumbrado nos xulgados a este tipo de careos que acabamos de ver en directo. Eu non sei se falando se entende a xente. Que opinades? A mí dá má sensación de que elas o que lle reclaman un pouco de liderazgo, non? Sempre. É dicir, sempre falando entende esa xente. Como non se entende, e non falando. E tamén hai que decir unha cousa. Cando se negocia, non se pode pretender ganar. Porque o outro tamén te quere ganar. Entonces hai que chegar sempre a un acordo. De todas formas, estou flipando que o que está sucedendo aí en directo para levar a universidade, estudialo seriamente, que este programa sea capaz de xuntar a patronal, vamos a entendernos, cos traballadores, estar xuntos, poder discutir, intentar chegar a un acordo. Bueno, xa se chega a un acordo, xa é total, pero sí, o que dices ti, é dicir, sempre falando é moito mellor. No, sin insultos. Eu entendo que penso que non hai moita diferencia entre eles. Hai dous niveis, no? Por un lado, a patrona está nun nivel de carácter, digamos, administrativo, que é a súa labor. Evidentemente, ela está obrigada a respetar as normas, a normativa e a lei, obviamente, e por outra banda están elas que están desenvolvendo un argumentario moitísimo máis subjetivo, ¿no? Porque claro, non hai probas, malas formas. Claro, elas, como se dicía, parece como semilla que lle piden como un liderazgo, non? Representan. Sí, é que ademais, cando é un colectivo de 200 persoas, son 200 opinións diferentes. E cada un pode considerar un insulto unha cousa e outro non. Un colectivo onde non están todos ao mesmo nivel, porque se fala de postos de control, de mariscadoras da pé. Pero todos teñen un voto. Todos teñen un voto e non debemos esquecer que isto é unha asociación sin ánimo de lucro. É dicir, esa xunta xeral é elexida por eses 200, 300 ou 400 persoas que forman a cofradía. Hai un tema aí que sí que é certamente relevante baixo o meu punto de vista, e é que as mariscadoras de pé estaban pedindo que a regulación que se lle aplica a outro colectivo no que é a parada de traballo se lle aplica a elas. Bueno, eso é un tema que non sei se é posible ou non é posible. Me dicías antes que te chamaba a atención o feito de que fora unha muller patroa, non? Sí, bueno, porque habitualmente son homes os patróns, porque non estamos falando... Non é a primeira. Non é a primeira, pero é a patroa de todo o colectivo de pescadores, non só de son todas mariscadoras mulleres, son todas mulleres, podías entender mellor, non? Que
as mariscadoras repróchanlle non ser a patroa das mariscadoras. Efectivamente. E que está máis ao servizo dos outros. Pero claro, ela o que responde é normal. É dicir, ela está elexida para todos, non solamente para mariscadoras. Cando lle di, demostra que ti eres mariscadora, non? Bueno, pois aí estamos vendo esa venta en directo. Fátima, pois se hai calquera novidade, pídenos paso. Oxalá este conflicto se resolva, estaremos moi pendentes no termómetro.